Hai 4000 anos, os nosos antepasados da Idade do Bronce deixaron unha pegada imborrable do seu paso por Europa. E un dos enclaves máis importantes do seu legado está en Galicia, en Campo Lameiro. Aquí atópase unha das maiores concentracións da arte rupestre ao aire libre de todo o continente. Son os petroglifos, figuras esculpidas sobre granito e cun significado orixinario que aínda segue a ser un enigma. O Parque Arqueolóxico da Arte Rupestre de Campo Lameiro, que nace ao beiro do programa da Rede Galega do Patrimonio Arqueolóxico, creado pola Xunta de Galicia, achéganos ás nosas orixes e ofrécenos unha perspectiva única da historia, unha viaxe que nos leva directamente dende o século XXI á Idade do Bronce. O punto de partida atopámolo no Centro de Interpretación e Documentación, un edificio perfectamente integrado no entorno, onde a investigación e a conservación forman parte dun espectáculo ao alcance de todos. O centro de 3500 metros cadrados reúne no primeiro andar unha exposición onde se recrea a forma de vida dos nosos antepasados da Idade do Bronce. Utilizando a máis avanzada tecnoloxía buscamos coñecer e desentrañar enigmas que levan con nós 4000 anos. Aí comeza a nosa viaxe no tempo. É hora de mesturarse coa historia. Ao longo de 22 hectáreas poderemos realizar unha ruta de sendeirismo perfectamente acondicionada e gozar dunha extraordinaria paisaxe cultural na que os petroglifos, as rochas e as árbores forman un todo indivisible. Cada estación amosarános un enigma por descifrar. Formularános preguntas e ofrecerá respostas nunha contorna que forma parte de nós e da que tamén nós formamos parte. Será un paseo entre a natureza e a historia, onde teremos a oportunidade de interpretar e comprender a nosa orixe. E o máis importante é que eses coñecementos se porán ao alcance de todos. O Parque Arqueolóxico da Arte Rupestre de Campo Lameiro é un lugar cheo de sorpresas e de misterio, onde os amantes da natureza e do coñecemento poderán ser partícipes dos primeiros pasos da nosa historia. É un espazo máxico onde camiñan da man a investigación e a conservación e difusión do noso patrimonio prehistórico.